A AP9 é unha infraestructura estratéxica para o noso país. A súa xestión foi privatizada polo goberno de Aznar e a partir de aí os prezos incrementáronse fortemente. Tanto é así que na década 2007-2017 a Audasa obtivo máis de 521 millóns de euros de beneficio. Ou que é o mesmo, catro veces o coste da ampliación da ponte de Rande. Agora están en mans de Citigroup, un grupo estadounidense que nos impón as peaxes máis caras de Europa. Para unha comarca en crise económica constante como a nosa, é unha estafa. Mais hai solucións, que pase a ser galega e sen peaxes. Puido selo no 2018 coa Lei de Transferencia da AP9 elaborada polo BNG, mais ficou en nada coa repetición das eleccións. E tamén porque non houbo interese dos partidos estatais. Eles rescatan as radiais madrileñas e nós non ficamos en silencio. Co Bloque Nacionalista Galego no Congreso faremos valer Ferrolterra, mais para iso precisamos ter voz propia. Estamos ao pé da autoestrada AP9, que para o BNG simboliza a perfección a diferente posición dos partidos estatais respecto ás nosas infraestructuras básicas e o que queremos desde o BNG. Por un lado, exemplifica a perfección o doble discurso dos partidos estatais que votan unha cousa no Parlamento galego e ao mesmo tempo vetan a posibilidade de que ese mesmo debate se reproduza no Congreso español, de poñer as infraestructuras galegas básicas para os galegos e as galegas ao servizo dos intereses das grandes corporacións, e por outro lado a posición do BNG, de recuperar o control desta infraestructura básica para nós e ao mesmo tempo poñela ao servizo do pobo, pedindo a súa gratuidade.